O presidente da Asociación Boirense de Empresas, Daniel García, e a presidenta da Asociación Barbantea de Trastornos do Espectro Autista do Barbanza, Patricia Davila, foron os encargados de asinar este convenio, a través do cal tratarán de promover a inclusión social e laboral das persoas con TEA, así como sensibilizar ao tecido empresarial da comarca co trastorno do espectro autista. Vamos a lanzar accións conxuntas que promovan as boas prácticas para que a xente entenda que hai que facer unha inclusión. As liñas de acción que temos son sensibilizar ao empresariado, facilitar a formación e o asesoramento, promover a inserción laboral e organizar talleres e charlas para comunicarlle eso ás nosas empresas de como actuar ante este tipo de casos. Agradecendo sempre á asociación pois eso, que nos poñan todos os medios ao noso alcance para poder facer realidade este convenio de colaboración, tanto informativo como formativo do sector empresarial, para que unhas accións tan comuns como son as de facer unhas simples compras ou empezar unha relación laboral sexan o máis fructíferas e o máis cómodas posibles para este colectivo de persoas que non sempre o ten nada fácil. Unha das primeiras accións a realizar será un almorzo dirixido ás empresas da comarca. Durante esta sesión ofreceránse pautas e ferramentas prácticas para que os negocios poidan adaptarse e ser máis accesibles a clientes con TEA. Convidamos, por favor, a maior asistencia de todo o sector empresarial do Concello de Boiro, porque garantimos que vai a ser unha charla moi fructífera, da que van a salir moitos conocimentos novos, vanse desbotar moitos malas impresións que se teñen creado. Con este acordo, a AVE reforza o seu compromiso coa responsabilidade social empresarial, mentres que Barbantea amplía o seu alcance e posibilidades de apoio ás persoas con TEA e ás súas familias na comarca do Barbanza.